Bo día a todos e a todas, presidente, presidente do Cluster, querida Mar, que é a persoa que despois de min vai a dedicarnos unhas palabras, delegado da Xunta de Galicia, deputados e deputadas, compañeiros e prensa, xente do sector, moitísimas grazas por vir ata aquí, un día como hoxe, non despois deste temporal, pero ben bárbaro para a nosa campaña. Imos a falar da importancia que é nas nosas rías baixas a auga dos ríos, a auga do mar, a auga dos balnearios, a auga das fervenzas, como a que temos aquí a fervenza da Toxa. E, por suposto, bueno, pois este é simplemente un aperitivo do que nos imos a topar en Fitur, o mércores, na nosa presentación oficial, ás 12:30, que estades todos invitados. Aquí queríamos dar simplemente un aperitivo e despois descubrir, a partir de Fitur, pois a campaña que imos a facer durante esta tempada dende as Rías Baixas para o mundo. E, por suposto, bueno, pois, decir que espero que sexa do vosso agrado, dende a Deputación de Pontevedra, o sector turístico para nós é fundamental, de feito, os orzamentos así o reflicten, e, de todas as maneiras, decir que o sector turístico representa máis de 11% do Producto Interior Bruto. Eso quere decir que é moi importante para a nosa actividade económica, para o desenvolvemento económico, para a fixación da poboación e, sobre todo, pues, para evitar tamén o envellecemento. E, sin máis, decir que imos a pasar a entrada a outro aperitivo máis que vai a formar parte desta campaña e xa pasarlle, despois do segundo teaser, a palabra a Mar, responsable de T-Travel, que forma parte do clúster de turismo de Galicia, pero, lóxicamente, como muller, que síntome orgullosa, pois está dentro das 150 persoas máis influintes no mundo do turismo a nivel nacional. Ou seja, que meu parabén e moitísimas gracias, Mar. Bueno, pois moitas gracias a toda a Diputación, o Presidente, a Diputada de Turismo, Presidente do Cluster e demais entidades. Para nós, o sector turístico, no meu caso en concreto, as axencias de viaxes e o resto do sector, obviamente, é moi importante a labor que se fai desde unha entidade pública, ¿no?, como é esta, a Diputación de Pontevedra, Turismo Rías Baixas, para a promoción do destino, ¿no?, porque para nos comercializamos, nos poñemos toda a carne ao asador nas nosas empresas, pero é ben certo que a promoción é difícil, porque, bueno, pues competimos contra múltiples destinos de todo o mundo. Podemos decir que bueno, as cifras así o avalan, ¿no?, que a Diputación, o sea, o turismo en a provincia de Pontevedra pois está indo por vos termos, ¿no?, está subindo. Bueno, pois como somos un destino xa, pois podemos considerar que consolidado, con capacidade todavía de promoción, pois sorprendida e encantada de que esta representatividade de auga pois se leve este ano a Fitur, ¿no? Ademais de eso, quero decir que, bueno, que o turismo está crecendo, pero tamén temos que pensar na sostibilidade turística, ¿no? De feito, desde o clúster de turismo puxemos en marcha a iniciativa de Galicia Destino Sostible, na que xa contamos con 150 experiencias e 85 empresas,
é que, bueno, se trata disto, de que o turismo estea na provincia de Pontevedra hoxe, mañán, e que continúe ao longo do tempo. Penso que ese é o noso camiño. Moitas grazas. Illas, mareas máxicas e praias infinitas. Así é o paraíso de verán nas Rías Baixas. Un destino galego, ou máis buscados polos usuarios de Booking de todo o mundo que planean viaxar a España. Elixen a Vigo como un dos 20 lugares do mundo para visitar en 2024. O interior das Rías Baixas, un tesouro por descubrir. Alcaldes, alcaldesas, director, representantes de Turismo de Galicia, deputada de Turismo, membros do Goberno provincial, representantes do sector turístico, traballadores da casa, amigos e amigas, moi bo día a todos e a todas. Todos estes titulares de prensa recentes e reais reflicten algo máis que unha noticia. Contan a historia dun éxito. Houve un tempo nos que os conceptos praia infinita, illa máxica, tesouro, destino mundial de moda, pois, parecían reservados a outros lugares do mundo, afastados, moi alonxados, destinos exóticos. E resulta que aquela fervenza que tiñamos tan preto, as praias dos veraneos da infancia, as rías que nos acompañaron de toda a vida, que non saían nas revistas, nin eran, hai que confesalo, o primeiro que se nos pasaba pola cabeza cando pensábamos nun destino paradisíaco. Era a nosa casa, certo, querida, como todas as casas, pero semellaba que o mellor sempre estaba fora. E por iso, o mérito de Rías Baixas é facernos un descubrimento dobre. Ao tempo que o mundo miraba cara a este lugar, tamén descubrimos que era un privilexio vivir aquí, estar aquí e ser de aquí. En Fitur, amigos e amigas, a vindeira semana será o momento de volver a mosarlo ao mundo e falaremos de todo o canto temos que ofrecer. Pero quixemos que esta campaña comenzase na nosa casa, porque tamén vai de nós. Vai dun sector aquí moi ben representado, que exerce de embaixador da nosa hospitalidade, da nosa calidade e da excelencia da nosa oferta. Vai da nosa identidade, porque cada un dos recunchos máxicos, paradisíacos e infinitos que compartiremos co mundo ao longo do 2024 é tamén unha parte do que somos como provincia. E vai tamén da nosa responsabilidade, porque ao privilexio de vivir aquí súmase a obriga de cuidar o que hai aquí. O turismo será sustentable ou non será. E isto cada vez resulta moito máis evidente. Já hai moito tempo que o noso destino traballa nesa dirección. Mesmo antes de popularizarse o termo sustentable, as Rías Baixas xa o era. Que outro calificativo pode recibir senón as imaxes que vimos agora que só foron un aperitivo, como apuntaba a deputada Nava Castro. Por iso, sementar dúbidas, como estamos a ver, sobre a calidade dos nosos produtos do mar, sobre a excelencia das nosas costas e as nosas praias, e sobre sectores que empregan a milleiros de persoas para perseguir outros fins, é de todo menos responsable. O noso destino é de todos, como de todos é o deber de velar pola súa boa imaxe. E temos aínda así un destino, un sector turístico capaz non de resistirse, senón de fortalecerse nos momentos de máis dificultades, como foi a pandemia ou a incerteza económica. 2023, sen ir máis lonxe, foi un ano histórico. Como se explica que pecharamos o ano en agosto de 2023 cunha ocupación récord? Polo noso atractivo. Como se explica que a ruta portuguesa do Camiño de Santiago medrara un 72% con respecto ao ano anterior? Porque sabemos aproveitar o mellor das nosas fortalezas.
Como se entende que os castelos de Soutomaior e Sobroso racharan teitos de visitantes o ano pasado? Porque temos unha historia como mayúsculas. Ou como analizar que o Museo de Pontevedra se anotara o segundo mellor ano de visitas desde o ano 2010, por ofrecer a mellor cultura. E só así logramos posicionarnos a nivel global e obter recoñecementos como o que vimos de recibir esta semana. Rías Baixas é un dos destinos elixidos polos lectores de Viajar National Geographic como mellor destino de España. Así que eu aproveito para pedirvos colaboración e que votedes para poñer o destino donde merece, que é no liderado. E todo isto, a falta de coñecer os datos de Nadal, que anticipa igualmente grandes noticias. Sen embargo, o mellor de todo, é que vexo a un sector que traballa como se o impresionante 2023 fose un paso previo cara a un ano 2024 ainda mellor. E o turismo vai a máis, e o seu empuxe fai que medremos todos con el. Por esta razón, desde a Deputación, quixemos ser os mellores aliados do sector cunha campaña rompedora, desenfadada e enérxica, orientada a un dos nosos mellores atractivos, a auga. A auga das nosas rías, a auga dos nosos ríos, a auga dos nosos embalses, a auga do termalismo, a auga que fai que floreza a nosa camelia e medren os nosos produtos. En tempos onde a sustentabilidade é un reto, para Rías Baixas ten que ser unha oportunidade. En un intre onde a auga está no centro do debate, a súa abundancia ten que ser unha vantaxa. A auga, en definitiva, debémoslle multitude de experiencias que fan que os que nos visitan vivan experiencias 100% Rías Baixas. Se 100% Rías Baixas é o lema que eleximos para convidar a que todo o mundo no ano 2024 nos visite. Pisar a area branca da praia de Rodas en Cíes é 100% Rías Baixas. Brindar cunha copa del Bariño acompañado ca excelente gastronomía da provincia é 100% Rías Baixas. Quedar abraiado ca fervenza da toxa no Concello de Silleda, que está aquí ás miñas costas, ou o solpor das costas de Baiona, ou Sanxenxo, ou co impoñente que é o castelo de Soutomaior, é 100% Rías Baixas. Así podría seguir ata o infinito, porque temos un destino que se o cuidamos é inesgotable. Por tanto, acudiremos a Fitur cunha campaña que presentaremos definitivamente o vindeiro mércores, presentaremos o mércores 24 de xaneiro ás 12:30 da mediodía. Unha presentación que regresará a onde nunca tuvo que marchar, o stand de turismo de Galicia. Pero, ademais, ofreceremos unha degustación de té de camelia, tamén o xoves pola mañá será. Participaremos na presentación de trazas, a ruta arqueolóxica pola provincia, que será o xoves ás 3:00 PM. Estaremos na derruta Ignacio Taberneiro o xoves ás 6:15. Ademais, intercambiaremos experiencias, entraremos vías de colaboración con outras deputacións e outras comunidades para avanzar en proxectos de interese común. En definitiva, en Fitur faremos un chamamento ao mundo para que nos coñeza e comparta con nós o privilexio de vivir nesta, disfrutar desta importante provincia. E nada diso sería posible sen a participación de moitos aos que quero dar, e xa para rematar, as grazas. Grazas ao sector turístico por dar o 100%, o 100% Rías Baixas e facer que sexamos admirados e envexados en todo o mundo. Grazas a todos os alcaldes e alcaldesas da provincia por darnos cada vez máis argumentos para promocionar o destino e facelo máis atractivo, máis diverso e, en definitiva, por facelo mellor. Grazas a todo o equipo de turismo, liderados pola deputada Nava Castro e xefa de servicio Ruth González, e gracias a Esmerarte, que leva meses, e así me consta, facendo un intensísimo traballo, pero merecerá a pena. E grazas, en xeral, a todos, por situarnos onde estamos e por erguer con orgullo a bandeira do que somos, porque somos 100% Rías Baixas. Nada máis, moitas grazas, bo día.